Satisfacción en Rianxo tralo protocolo de colaboración asinado coa Deputación da Coruña para a construción dunha residencia da terceira idade. Emprazarase en Rianxiño, nos terreos de titularidade municipal anexos ao IES Félix Muriel. Isto foi posible gracias a que do Concello aportamos unha parcela urbanizable con todos os servicios de 10.000 metros e puxémola a disposición da Deputación. Recalcar o que acabo de decir, que é unha residencia pública. Ademais de asumir a construción das novas instalacións cun investimento de 2 millóns de euros, a Deputación encargarase da xestión dos equipamentos e do financiamento das 50 prazas públicas que se prevén crear. Satisfeitos por doble medida, non? Como dicía, porque se vai escoller Rianxo, se escolle Rianxo para desenvolver este proxecto, porque é pública, e en segundo lugar tamén porque a Deputación é quen vai asumir a xestión dos equipamentos, garantindo así unha cobertura futura, evitando ademais que sexamos os concellos os que teñamos que cargar co peso de un traballo arredor das residencias, non? Nas próximas semanas, a Deputación transferirá ao Concello unha partida de 300.000 euros para sacar a licitación o proxecto construtivo desta nova residencia, que nace con vocación pública e comarcal. O noso papel, polo tanto, vai ser agora, tras a recepción deses 300.000 euros por parte da Deputación, deseñar un proxecto, abrir unha licitación para que grupos de arquitectos poidan presentar a súa proposta de desenvolvemento desta obra. Despois xa será a propia Deputación quen saque a licitación a propia obra, insisto, tamén na creación dunha rede pública provincial de prazas de maiores. O futuro dirá se esas prazas públicas se poden unir á oferta pública da Xunta de Galicia, como sería a vontade, entendo, tamén da propia Deputación, mas senón vai ser dirixida por persoal da Deputación, equipos propios, mantendo ese carácter público da instalación.